Era visto. Matanza criminal. Hoxe temos matanza na casa. A min o tema ese non me vai, Non, porque matar o porco na casa, por unha parte é ilegal, pero ainda por riba é cruel, home. Porque despois de estar tantos meses mantendo o bicho na casa, un acaba collendo cariño, Pasa que, a ver quen lle di nada a Elvira. Saiu a nai, teñen a violencia metida no corpo. Non hai maneira de quitar. A ver, mete o coitelo a xeito que estás facendo unha escabechina. Elvira, non me poña nervios. Ansia, Moncho, ansia. Cala un pouco, que non son un Paulino de Chantal, cala un pouco. Aí vai, agora parece que vai. Aí está. Ala, xa está. Que Dios lo teña na gloria, meu pobre criatura. Espera que me suba o móvil. Pero... Hola, don Anselmo, que? Que tal, home? Como que estivo todo o día intentando localizarme? Xa me ten que desculpar, é que levo unha mañá criminal. Sí. Agora? Ui, agora non vai poder ser, porque esto... Sí, claro, don Anselmo, claro. Agora mesmiño, vale? Veña, ala, hasta logo. Elvira, marcho! Fora, don Anselmo! Dixo nada, que me tes que axudar a pasarle o sopleto ao porco. E pois hai que metelo na bañera para despezalo. Moncho! E ti estás me escoitando? Ai, que o pariu! Marchei escopetado á casa de don Anselmo. Non por ansia de estar con ele, non. Máis que nada por esquecer a masacre que estábamos perpetrando. Onde andabas, mamalón? Levo horas buscándote, mandeite 4 whatsapps. Que faz con esa pinta? É que estaba na casa facendo a matanza. Por favor, pídolle discreción, porque estas cousas van contra as leis europeas. Moncho, non me arredes coas túas lideiras. E atente. Ainda que parece increíble, preciso da túa axuda. Parece mentira, pero que faga falta, don Anselmo, aquí me ten. Grazas. Verás, vou marchar uns días de picos pardos a Benidorm co meu amigo Alvarito. Xa sabes o que é Benidorm. Discotecas, guates, inglesas con eses escotes pecosos. Quero pillar... Claro, ten ben merecidas unhas vacacións, Sei, non? O caso é que mamá non lle gusta que eu ande con Alvarito. Pensa que é un calavera e se entera vai levar un desgusto. Xa entendo. Entón o que vostede quere é que eu lle cubra as costas diante de súa nai, non? Exacto. Ves, Moncho, ves? Ás veces pareces menos retardado do que realmente és. Non sabe canto lle agradezo cumplido, don Anselmo. Discreción, Moncho. Sobre todo, moita discreción. Que ninguén se entere e lle vaya co conto a mamá. Como don Anselmo tiña que facer as maletas, marchei. Pero non para a casa, non. Antes fun a de Puscas e mandarlle algo. É para retrasar un pouco a volta á matanza. Puscas, pon aí un pelotazo de licor café. Antes de que se me esqueza, Moncho. Estivo aquí don Anselmo preguntando por ti, viña un pouco cabreado. Ese tema xa está amañado, Quero máis preguntas sobre don Anselmo. Non vou contar nada. Moncho, podes saber que faz con ese coitelo O que ti non che importa, Lino. Canto menos saibades mellor, vale? Non vos quero implicar. Así que nada de preguntas sobre o coitelo, sobre o sangue ou sobre don Anselmo. Que carallo. Está pesada de Elvira outra vez. Que é, muller? Que é? Mira, ti querías que lle chantase o coitelo ata desangrado. Non, xa está, foi o que dixo. Agora toca xa ti pasarlle o soplete, despiezalo e punto, Elvira. Pero teño que facelo todo, ou que? No, cariño, digo que xa vou. Nino, que comportamento máis sospeitoso ten Moncho. Ti que opinas? Opino que, farto dos abusos aos que estaba sometido por parte de don Anselmo e animada por Elvira, que é unha especie de Lady Macbeth do país, Moncho matou o vello e agora intenta desfacerse do cadáver a base de queimalo e partilo en anacos. Está claro. Carallo, eu pensei que estaba de matanza clandestina, pero a tua versión é moito máis bonita. Cheguei á casa, despezamos o porco e fiamos chourizos. Acabei tan rendido que fun directo para a cama. Que non, Elvira, acabouse. Nesta casa non se volve a matar o porco. Iso dilo agora, pero despois ven que roes nos chourizos da casa, E sabes de sobra que non me gustan. Eu vou mirar para os chourizos e acordarme dos olliños do porco cando lle clava o peitelo. Que tan sensible és, miña xoia. A nai de don Anselmo.
Hola, boas noites, señora Hortensia. Que fai estas horas esperta, muller? Ai, aquí ainda non chegou Anselmito, claro. Normal porque el vai na Coruña. Sí, vai na Coruña nunha xuntanza de jóvenes emprendedores, nun par. Esa foi a primeira dunha longa serie de mentiras que lle tiven que contar a señora Hortensia para encubrir o fillo. Cousa da vida. Que non foi dormir? Normal, señora Hortensia, normal. É que está facendo inventario. El, cando fai inventario, xa sabe como é. Non sae do despacho ata que lle saen as contas. Sí, xa pode estar Norma Duval en Lameiro e el dali non sae. Que segue sen aparecer? Normal é que dis que ia rezar a novena, ó. A Fátima, Non queren o chourizo? Sácame de diante. Como? Que va, como está o tipo. Non me quixo levar nin a min a Portugal a rezar. Que va, está entregado. Sí, seguro, señora Hortensia, seguro. Acabo de falar eu con el. No, el saiu no coche que ia doar sangue. Sí, el non custalle moito esas cousas así raras. Como que non se moviu o coche do garaxe en todo o día? Seguro, vostede mirou ben. Mire ben, porque esos coches tanto están como non están, son híbridos. Ala, veña. Ui, que se corta, ala, chao. Que tan pesada é a nai do don Anselmo, meu. Logo, que isto que traes aquí, Moncho? Xa unha empanada de raxo que me fixo Elvira para levar para o choio, non sabes? Todo para vos, Non penso meterlle nada ao corpo que matara cas miñas propias mans. Bueno, marcho, vou mover o coche do don Anselmo. Que esta bella sospeita é... Veña, Moncho. Discreción total co tema da empanada, Non quero que loqueen os da Garda Civil. Mira, pa aí vai a detalle, Moncho, Que faz, animal? Home, non ves que tenta desfacerse do corpo de don Anselmo dándolle a xente para que o pape? Que dices que esta é a carne de don Anselmo? Mira para aquí que non ten pinta de estar correosa para nada. Acaba de dicilo el mesmo. Matouno con súas propias mans, dalle non se comelo e por riba pídenos discreción. Vou a meter na cámara. Non, por se veñen os de CSI Carballo e lle queren facer as pruebas da higiénica. Movín o coche do sitio. Desfixen a cama de don Anselmo para que a vella pensase que foi dormir. Pero aínda así, nada. Que tan desconfiada é a tipa, Mima. E o peor foi ao chegar a casa, Non vexades que sorpresa. Colléronnos, Moncho, colléronnos, saben o da matanza. Estivo aquí Emilio, o Garda Civil, preguntando por ti, sei que quere falar contigo. Alguén deses desgraciados que se foi da lingua. Seguro que foron puscas e máis, Quen me mandaría a min darlle la empanada de raxo? Xa sabía eu que non ia estar calado. Son peor que Sálvame de Luz. Témonos que desfacer das probas, Monchiño. O carallo 29, Esos chouritos deron moito traballo, Elvira. Entón que? Que nos vai caer unha multa de moito nabo. Deixame a min, Emilio, son Moncho de Elvira. Sí, xa sei que me queres, home. Así que as cartas enriba da mesa. Confeso, son culpable. Mateino na casa. Agora non te me faga lo sorprendido, Que ben sabes que non é a primeira vez que o fago, non? Non sei, eu que sei, sacrificaremos un por ano, eu que sei, non leva conta cantos anos... Pero que importancia terán os nomes? Eu non te chamo de ninguna maneira, Para min nada máis que son animais, Emilio. Sí, non te preocupes que non me movo daqui ata que chegues, vale? Ala, un abrazo. Que está? Por que, home, por que? Que necesidade tiñas de confesar? Guíate por min, Elvira, guíate por min, que eu sei negociar ca Garda Civil e máis cun Emilio, que é o peor de todos. Mira, ti tranquila, deixa que veña. El nada máis que quer unha ristra de chouritos e uns poucos rinchóns. El, así, boca calada. Que tan equivocado estaba. A Garda Civil non veu pola matanza do porco, non. Veu porque a señora Hortensia lles foi co conto de que eu lle matara ao fillo. A don Anselmo, que me diredes. E ainda por riba ali na Puscas confirmaron as sospeitas. Son inocente, Emilio. Xuro que son inocente. ¡Eche parte, papá! ¡Y que no se diga que eres un chivato! Cala a boca, ti, que ainda estás poñendo peor, idiota. 10 horas de interrogatorio, amigo. Preguntáronme de todo. Onde escondín o corpo, que fixen cas vítimas dos outros anos, que por visto era reincidente, pero que loucura. Claro, eu insistía en que don Anselmo estaba en Benidorm de carallada, de festa. Pero nada, deles nada, que esa coartada non se sostiña por si só. Claro, e diredes vos, xa se aclarará todo cando veña don Anselmo, non? Pois non. Entendio, Moncho. Se digo a verdade, quedo en evidencia. Xa, don Anselmo, pero é que unha cousa é dicir a verdade
E outra é contarlle á policía que tivo que fuxir de Lameiro porque eu o intentei acoitelar. É que se confirma a tua versión. Mamá vais enterar de que desobedecín e marchei de festa con Alvarito. E iso... Iso sí, pero non é que agora todo o mundo pensa que son un psicópata violento e sanguinario. Pois agradece que non fuga a comisaría a poñerse unha denuncia por intento de asasinato. Debía ser máis agradecido. Ala, carallo, o que faltaba, home. Ainda por riba di que son un desagradecido. E o es, Moncho, e o es. Ou pensas que non sei que fixeche a matanza na tua casa? Non moi que useches para probar nin un chourizo, nin unha orella, nin unha pata. Como di outro, cría corvos. Corvos. Conclusión. Se queredes evitar toda clase de enredos e malentendidos, ide polo legal, amigo. Ide polo legal e sacadevos dese costume clandestino de matar o porco na casa. Guiadevos por min, que sei do que falo. O Tuno. Onte chegaron a Lameiro unhas estudantes de arqueoloxía polacas ou australianas, ou, bueno, de por aló arriba son nórdicas, son guapísimas esa raza. E nada, as tipas están aquí para traballar na excavación do castro da Choupana. Ando que vin doente, carai. Pois levan así unhas camisetas super axustadas tipo tope, despois uns pantalóns cortiños, pero que están super cachondísimas. Que maravilla, é que xa tes pensado como atacarlles. Imos ir eu máis Milucho a dar unha volta pola excavación do castro no quad facendo pincha carneros para impresionalas. Maravilloso, funciona sempre, E despois imos las levar a Santa Comba a festa da espuma ali no Suprem. Para que se lle mollen as camisetas e se lle poidan ver as tetas. Pilla va, caen seguro, oxe, verdad? Bueno, Acordaraste de ducharte, de cambiar os calzós, pero ti crees que me fai falta? Faime caso, Kevinciño, todo suma. Pois desto, Kevin, ainda ten posibilidades, Porque como as rapazas non entenden o idioma, non se van decatar do burro que é. Esquecio, Moncho. O teu Kevin está perdido, non ten nada que facer. Esas rapazas están a outro nivel. Son universitarias, Moncho. Estudantes de arqueoloxía. Carallo, moi listas non han de ser cando están aquí, en vez de estar escavando as pirámides de Egipto, Aquí é un castro mal feito, home, que parece un cortello. Non, pero non se trata de inteligencia. Vamos a ver, esas cidades, todas as rapazas son unhas estúpidas, entendes? Pero as universitarias, ademais de estúpidas, teñen moita tontería. A eles gusta de falar con tipos que aparenten cultura, que teñan moita labia, embaucadores. Pois por eso o meu Kevin non ten onde ir, así non ten nada que facer. E o carallo é que eu tampouco sei como guialo para que ligue cunha rapaza con estudos. Pero non te preocupes, home, que eu sí sei o que hai que facer para ligar con universitarias. Sí, home, sí, vostede. Mocho, que nos meus tempos eu era o terror do campus sur. O búho. Chamábanme búho. Por nocturno. Deixeino da man de don Anselmo, que seguro que lo sabe aconsellar como é debido. Eu, mentres tanto, o meu. Esquecio, Kevin. As universitarias non lle chaman atención os tipos con quad, nin as festas a escuma, nin o botellón. Non? Non. Só hai dúas maneiras de chamar a súa atención. A do pedante intelectual ou a do rei da festa. A primeira é ardua, difícil, moi complicada. Que significa ardua? Non importa. Abonda con que saibas que terías que levar o pelo longo, patillas anchas, pantalón acampanados, chaqueta de pana e, naturalmente, ler libros de Marcús, Jean Paul Sartre, ver películas de Luc Godard e pertenecer a unha célula comunista, trotskista ou, mellor ainda, maoísta. Sabes o que che falo, non? Sí, claro. Mentireiro, que nunca lle mintas a don Anselmo. Vale. En calquera caso, esta é unha técnica moi difícil, moi complicada para ti. Eu che recomendo a do rei da festa. O que os meus tempos se chamaba o cachondo mental a tope. Vale, e que hai que facer? Básicamente ser un tipo alegre, un pouco descerebrado, naturalmente, algo canalla. Mola, como nas pelis universitarias americanas. Esquece esa merda americana feita para americanos. Non. O típico ligón universitario español mexa por riba do americano. Ten moita máis clase, máis categoría. Agora sí que sabes do que che falo. Non. Do Tuno, Kevin. Do Tuno español. Ese tipo simpático de alegre corazón que prefire rondar as mozas antes que perder o tempo nos libros. E vostede foi Tuno, don Anselmo? Non.
A verdade é que intenteino, pero non superei as probas. Non vale calquera, Kevin. Pero hai un tipo en Lameiro que é unha auténtica lenda de estudiantina, unha gloria da tuna Compostela. Sí, e quen? Eu! Ti? Sí, Kevin, sí, aquí onde me ves. Antes de sentir a chamado servicio a patria, enfundarme este noble uniforme do corpo de correos, tive a honra de pertencer á tuna universitaria de Compostela. Sí, señor. A ver, Lino, trátase do seguinte. Aquí, o amigo Kevin José quere ligar cunhas Erasmus nórdicas e eu pensei que tiño indicado para explicarlle as técnicas de seducción do tuno. Non sei, don Anselmo, isto tampouco é algo que se aprenda con 4 clases. Sei, no Lino, pero que o rapaz fai ilusión. A ver, Kevin, mírame os ollos e dime, estás disposto a dalo todo e a traballar o 100% para comprender a filosofía da tuna? É que non sei que teño que facer. Non te madeira, don Anselmo, o rapaz de parvo é o carallo. Vamos a ver, perdonade que me meta, pero que eu creo que vos estades complicando un pouco. Se o Kevin o que quere ligar, hai un método que nunca falla. Outra vaca no millo. Cal? As pastillas quentabacas, que botas dunhas pastillas desas a unha chavala na bebida e ponse como un volcán en erupción. Mola. Xa, pero hai que ter moito cuidado coa doses que se lle bota, porque eses medicamentos están preparados para animais e mamíferos de 300 kilos ou máis. Entendes? Que se te pasas na dose igual se pode tolear de fogosidade. E como sei canto teño que botarlle? Calculo o peso ou como... Efectivamente, correcto. Din que hai medicamentos deste tipo para as femias da raza humana tamén, pero xa te metes en cartos, sei que son carísimos. E eu, meténdome en diñeiro, son da opinión que o millor é ir e pagarlle a unha profesional. A ver, Lino, por favor, faino por mí, faino por o rapaz, faino por Lameiro. O rapaz o que ten que aprender as técnicas do namoramento dun profesional como a ti, e non dun cabestro como Puscas. Sei, don Anselmo, non sei, non prometo nada, pero bueno, farei o que poida. Carallo, que sodes ben tiquirmiquis. Chamádeme escrupuloso, pero eu quedo máis tranquilo sabendo que o rapaz está aprendendo o método do tuno seductor de Lino en vez da técnica esa de pastillas quentabacas de Puscas. Kevin, este é o teu instrumento, a pandeireta. Tes que collela con suavidade, con agarimo, como se fose unha muller, Kevin. Tes que conseguir que sexa unha extensión máis do teu corpo. E logo, unha vez acadado iso, estoupa con ela nunha frenética exhibición de gallardía. Mira como se fai. Necesito espazo. 1, 2, 3, no. ¡No! ¡Tú! ¡No te cortes! ¡Ay, ahora! ¡Ahí! ¡Ahora! ¡Ay! ¡Sin ver! ¡Va! ¡Ahí va! ¡Sí! ¡Ahora aquí! A ver, teño as miñas dúbidas do proveito que lle puido sacar Kevin ao curso acelerado de 2 horas, pero é que non había tempo para máis. El caberiño da tua boca. Moi ben, Kevin, moi ben. Que elegante, que a postura. Pareces un Casanova. Non, nunca, don Anselmo, ve que non sabe ni levar o traxe con dignidade, home. Lino, non desanime los rapaces, están intentando. Va. Kevin, un último consello. Sí. Comeza a serenata ao pé do balcón. Vale. É moi probable que rapazas ao escoitarte se metan hacia dentro e pechen as contas. Pero non pasa nada. Nada, nin caso, é o vello truco. Fano para facerse as interesantes. Iso é, e ti longe de botarte atrás, o que tens que facer é gabear, entras no cuarto e segues a serenata ali mesmo. Se medo, con audacia. Ai, lo que di Lino. Veña, ala, a por elas, campeón. Ella va. Foi bo traballo, Lino, sí, señor. Fíxose que se pudo, don Anselmo, se houbera máis tempo. E alá foi o rapaz. Pero 4 horas despois xa estaba de volta na casa. Monta que ya te vais, séntate aí. Que pasou? Que pasou? Que pasou? Veño de recoller o sátiro este do cuartelillo. Outra vez, meu home, en 4 semanas, 7 veces. Pero que fixeste desta vez? Nada.
Nada, o único que fixen foi rondar as mozas como me dixo Lino. Rondar as motas. Estaba acosando a rapazas estranxeiras estas do Erasmo. Meteuselle pola ventana do cuarto. Mira ti quen contaba eu que pensei que o método da tuna era máis inocente co sistema das pastillas que antabacas. Pósame daí, sácame esa roupa que non te quero volver a ver con ela. Ai, clavelito de mi corazón. Paso a relatarvos o que pon o xornal de hoxe na sección de sucesos. Un perturbado acosa a unhas estudantes estranxeiras. A pasada noite, un desequilibrado mental ataviado cun ridículo disfraz de Don Juan Tenorio penetrou no interior do piso das estudantes. Unha vez dentro, o individuo comezou a bailar unha danza estrambótica e frenética diante das mozas que, atemorizadas, chamaron inmediatamente a Garda Civil. Unha das estudantes declarou a este medio que estaba moi sorprendida porque, ata agora, os mozos que coñeceu en Lameiro eran persoas amables e simpáticas, que adoitan a pasealas en quad, levalas ao botellón da praza e á festa da espuma de Santa Toma. Tía a Mallorca e eu ao Puscas. A miña Elvira foi de viaxe a Fátima cas amigas. Non fai falta que vos diga que non emprenderon a viaxe movidas pola fe, senón todo ao contrario, para pasar uns días cacarexando e dándolle ao peteiro contra todo canto tema humano e divino hai no mundo. O que eu chamo un galiñeiro andante. Hola, xa estamos aquí. Ei, mamá! Ai, meu pequeniño, que tal? Que tal? Canto me tardaba a verte? Que tal a viaxe, muller? Moi ben, moi espiritual. Trouxenche un recordo. Que? Mira, o Mega Dance Ibiza Party, coas mellores sesións dos DJs das illas. Carallo, como cambiou o conto. Antes, cando a xente ia a Fátima, volvía cunha estampiña da Virxe ou algo así, pero... É que non sabes, agora en Fátima hai máis souvenirs que na tenda do Chino Jun, Verá, bueno, está ben. Mira, trouxécheme o galo do tempo que che pedín. Pois, oiches, o misterio de Fátima. Non o topei por lado ningún. Como que non o atopaches? Pero, a ver, Elvira, o galo do tempo é un dos 3 pilares de la tierra fundamentales da economía portuguesa, xunto cas toallas e o fraile este que saca a pirola. Ti non sabes como está ese país, Moncho. Como está ese país? A economía portuguesa está desmantelada por culpa da crise. Mira, voume dar unha ducha e meterme na cama que veño morta, Ala, meus amores. Chao, gracias, Nada, meus bellas. Mira este que esteo de... Botei 3 días coas 2 noites preguntándolle a Elvira pola viaxe a Fátima, pero ela nada, nin pío, non solta prenda. No, di que o que pasou en Fátima queda en Fátima, que non pensa contar nada. Que tan misteriosas son as experiencias místicas e religiosas. Non me digades por qué, pero eu vexo a Elvira cambiada, desde que veu da viaxe. Está como reservada, rara. Para min que tivo unha relevación espiritual desa, sabedes, non? Vamos a ver, Lino, ou yo contas ti ou conto yo. Que contaron que? Moncho... Elvira mentiuche. Que non foi rezar a Fátima. Pero onde foi, payaso? Mallorca, Moncho. Foi a Mallorca. O golferío todo das discotecas e das playas nudistas. E dos karaos, que foi cas. Carviciosas das súas amigas. Ya me veña, e de rascar por aí. O tal inventades, No, Moncho, non inventamos nada, Moncho. Aquí está a prova, Aquí está a prova. Interceptei este documento audiovisual que lle mandou a Colosinas a súa irmá. Aí está todo, Moncho. Todo. A verdade, pura e dura, ainda que doia. Veña, bótalle un ollo e despois devolvesmo, Porque para un carteiro a confidencialidade da correspondencia é sagrada. Pero tendo en conta a realidade do caso, farei unha excepción. Bueno, se fixaxe unha excepción comigo tamén que me puxaxe DVD 4 veces. Pero digoche unha cousa, Moncho. As imaxes que hai aí poden dañar a túa sensibilidade, A min xa non me cadraba moito que a tipa fose a Portugal e trouxese un CD deses de Megamix Playa Dance ou como carallo le chame, en vez dun galo do tempo, que é o propio. Vou mirar a case esta, a ver se hai tanta extremonía como din Lino e Puscas. Carallo, mira pai. Elvira Carmuche e Golosinas. Os Ángeles de Charlie. Tal cual a selección femenina da bola e praia. Esto sí que é vida, non o que temos nós en la meia. Sí que ten razón. A pena é que non poidan gañar máis días, Moncho. Quanto vas a recibir, pai? Ai, eso sí, pero xa vai pagar todas xuntas, Ai, que vai, para que te date. Hasta a próxima con máis repetición. Loli, non nos graves, a ver se hai te cuenta.
Que tan desinhibida está a condenada, É como lle pega a cervexa. Despois di que lle dá acidez aquí na casa, sí. Ai, Rodolfo, podíasme botar unha pouca crema a mí que me está queimando. Ai, que listo. Ai, Rodolfo. Pero, listo, doctor. Non graves. Ouche dar eu a ti e a Fátima. A ti e ao Rodolfo ese. A nai que te pariu, mentireira, libertina, candonga. Desgraciada. Canta claro, Elvira, canta claro, Non te poñas así, Moncho, que non foi para tanto. Non foi para tanto. E a ti? Para xa tanto chunda e pasa para o cuarto. Pero que pasa? É música da Virxe de Fátima. Ala, Valentín, vai pro teu cuarto que os papás temos que falar das nosas cousas. Os papás. Monchiño, non é o que parece. Nós íamos ir a Fátima, pero as da perruquería atoparon unha oferta boísima para Mallorca, moito máis barata que a outra, e vou directo desde Santiago. E lá fuches ti, a Mallorca, veña, a Mallorca, la Nui, os chilaos, e a mentirlle ao teu home. É que, Moncho, tes que entendelo. Elas están casadas cuns carneiros, uns túzaros que non entenden que as mulleres modernas podamos divertirnos pola nosa conta. De ben, de bo rollo. Claro, nada que ver contigo, un home tolerante, sensato, cariñoso. Neso leva razón, Homes do mundo como a min non nos saen lameiro. Bueno, pero eso non explica por que carallo me mentiu dicindo que ia a Fátima cando foi a Mallorca. É que Carmucha e a Golosinas obrigaronme a facer un pacto de silencio. Se este asunto se sabe, van ter problemas na casa. Sí, o que queiras, Elvira, historia, sabe o que che digo? Que vou facer o mesmo que a ti. Vou marchar un día de vacacións a unha desas cidades do perigo, a Las Vegas, ou a Andorra, ou a Marinador. E ali vou facer toda canta estremonía se me pase pola cabeza. Así quedamos a pré. Paréceme razoable. Paréceme razoable. Iso digo porque non cree que o faga. Pois está moi equivocada, Vou ir a saco a pola vinganza. Así que queres que che dea 4 días libres, un adianto da paga para gastalo en mulleres, ir de festa e só para vengarte da túa muller. Efectivamente. En fin, pareceme razoable. Cantos cartos queres? Aquí a todo o mundo lle parece razoable o que vou facer menos a min. Manda carallo, Eu, se vos son sincero, amigos, a mí non me gustan as festas na praia, con chavalas, no Caribe, non. Eu nunca fun deso, non. Eu, onde son feliz realmente, é na Feira Verde de Silleda, por exemplo, ali, entre desbrazadoras. Pero agora non me podo botar atrás. Hai que seguir con esta fantasía. Pero, Monchiño, que estás seguro de que vas facer? Segurísimo. E onde vas ir? Ti que che importa? Vou ir onde me saia da gana. Eu vouche mandar todos os días fotos e whatsapps con toda a estremonía e barbaridade que faz. Ai, Dios mío, que disgusto máis grande. Ala, aí quedades, amistades. Adeus, cariño. Por fin, pensei que non daba marchado. Pero non te importa que papá vaya por aí de vicios? Quedo do máis tranquila, Kevinciño. O único vicio que lle anda na cabeza a teu pai é ir mirar desbrazadoras. Pode quedar ben tranquila, non te apures. Que tan ben me coñece a ti, pa. Pois que non estea tan tranquila, que eu busco vinganza. Voume meter de cheo no vicio, de cabezas. Hombre, Moncho, pero logo pa onde vas con esa pinta? Pareces Magnum, carallo. Sei que vas de viaxe, ó. Sí, señor. E onde vas? Ao Caribe ou que? Que va, a un sitio moito mellor, ao paraíso dos meus soños. Onde? Veño aquí, Puscas, ao teu bar. Vas pechar 4 días o local para min só. Home, Moncho, ti sabes que está como a tua casa, pero eu non podo pechar 4 días, sabes? Non podo estar 4 días sin clientela. Cala a boca, me cala a boca, será por cartos. Mira para aquí, mira, Vou baixar a ver. E saca chupitos, e máis las cartas, que vai arder noia, me cago na madre. Ti estás invitado tamén, Lino? Vente cando quira. A non ser que teñas traballo, claro. No, por 4 días tampouco creo que pase nada, mas teño servicio discrecional, home. O que si vou facer é pasar pola casa e poñerme algo máis informal, así, porque, claro, estás me dando unha envexa co teu conxunto sport. Ai, amigos, foron as mellores vacacións da miña vida. Viño, callos, tute, Discovery Channel, Canal Nitro, a TDT a todo meter, e sen pagar un peso.
E para rematar, a guinda do pastel. Unhas fotomontaxes que fixen coas máis modernas técnicas para que Elvira pense que estiven no Caribe. Mirad, estas chavalas saqueinas dunha revista de motos. E este corpo non é o meu, pero parece, Ai, moito vai rabear Elvira cando as vexa.